petisqueiros e petisqueiras e benvidos e benvidas un día máis ao noso Petíscame Vídeo Podcast. No día de hoxe somos 7 rapazas que estudamos o grau de Educación Infantil na Facultade de Formación do Profesorado. E temos como soño chegar a ser mestras para poder ensinarlle aos máis pequenos e pequenas das vosas casas todo o que con moita ilusión e moito empeño vimos aprendendo durante todos estes anos. Para que isto suceda e para seguir un poquinho coa liña dos anteriores videopodcasts, centraremos a nosa atención nesas ilustracións e neses dibuxiños que lle dan vida á ilusión dos nenos e das nenas, dentro dos contos infantís e xuvenís. Para que isto aconteza da mellor maneira posible, estaremos moi ben acompañadas por unha gran ilustradora galega que leva nada máis e nada menos que dende o 2012 adicándose a tempo completo ao mundo da ilustración. Unha rapaza que non ten medo aos novos retos e que mesmo mistura o tradicional co digital, dando así lugar a ilustracións sinxelas e poéticas. Con máis de 30 obras publicadas ás súas espaldas e dende Santiago de Compostela, temos hoxe o prazer de ter aquí connosco a Nuria Díaz. Hola, benvida Nuria, que tal? Como estás? Moitas grazas, moi ben. Moi ben, alégrome. Agora que ninguén nos escoita, contame a verdade. Que se che pasou pola cabeza cando soou o teléfono aí ca nosa proposición de estar hoxe aquí? Bueno, a min o primeiro que se me pasa son sempre como nervios, porque a min estas cousas de expoñerte, de salir do teu estudio, da túa zona de confort, sempre che dá un poquinho de medo. Pero bueno, entendo que é interesante que a xente coñeza un pouco a realidade da nosa profesión. Entón, como a mí me gusta escoitar a outras ilustradoras, pois entendo que xa xente que lle mole escoitar como é o proceso do traballo de meu en este caso. Moi ben, pois despois deste momento de sinceridade, parece que se comezamos polos teus inicios. Por suposto. Moi ben, pois como xa dixemos, sabemos que és ilustradora gráfica e diseñadora gráfica e ilustradora. E ademais, pode ser que xa che gustara dibuixar dende ben cativiña. Bueno, como todos os nenos, eu creo, non? O que pasa que hai unha idade na que os nenos deixan un poquinho de debuxar aí cerca da preadolescencia e tal, e eu seguín. Para min o debuxo era como un refuxio no que estaba moi cómoda, sempre fui unha nena moi tímida, moi introvertida, entón disfrutaba moito máis debuxando, estando cas miñas cousas, cos meus papéis e lápices, que xogando con outros nenos, e incluso recordo en as sobremesas familiares que para min eran como un tostón cando era pequeniña, realmente eu estaba co meu mundo debuxando, entón foi como un proceso moi natural, a verdade. Eras desas nenas que debuxaban no mantel? Pois sí, bueno, pero nena é maior tamén. Non sei se a ti tamén che aconteceu, por exemplo, a min desde pequena os adultos sempre nos preguntan que queres ser de maior? Na miña cabeza a profesión de mestra estaba. Non sei se ti soñaches algunha vez. Pois mira, a verdade é que eu non sabía que existía a profesión de ilustradora cando era pequena. Descubrina realmente cando xa, bueno, despois de estudiar e todo iso. Eu cando era pequena o que pensaba que podería ser, fíxate ti que cousas, era arquitecta, porque pensaba que os arquitectos debuxaban. Entón, como moitas veces eu facía debuxos como de casiñas, de planos, de casas, de cousiñas así, pois dixen, bueno, pois o mellor arquitecta é unha cousa boa, pero claro, despois dime conta de que non era así. E realmente a ilustración puxose polo meu camiño, pero máis adiante. Claro, era parecido aí, pero sí. Decías que estudaches Belas Artes na Universidade de Vigo. Como foi aí a vida universitaria? Foi complexa, porque eu xa che digo que era como algo moi natural, eu estaba debuxando todo o día, que vas a facer, non? Pois Belas Artes era como máis, era como moi vocacional. En esa época tampouco había moitas máis opcións de estudiar outra cousa. Tamén influía bastante que a Facultade de Pontevedra estaba moi preto de onde eu vivía, que eu son de Vilagarcía, entón estaba a media hora en bus, entón era como moi doado. O que pasa que o meu paso pola facultade foi un pouco frustrante, porque, claro, eu quería debuxar, e descubrín co paso dos anos que na Facultade de Pontevedra estaba moi enfocada a unha formación de artistas de unha maneira máis conceptual. Entón eu non acababa de topar o meu sitio. Sí que é verdade que os anos finais da carreira había unhas asignaturas máis enfocadas ao deseño gráfico,
E por aí é como que vin un poquinho de luz, foi cando decidín ao rematar a carreira estudar un máster de arte e comunicación que fixen nunha escola privada e despois estiven traballando varios anos en empresas de deseño. E sentiches que eses contidos te axudaron a chegar a onde estás hoxe? Sí, a ver, non cae nada en saco roto, evidentemente, de todo aprendes. O que pasa que sí que é verdade que en a formación de ilustradora, en ilustración, sí que se ven outros conceptos que na facultade non se ven. Entón, eu penso máis que en cuestión de ilustración son máis autodidacta. Pero, bueno, sempre hai formacións no canto a pensar, en creatividade, en resolver diferentes propostas de unha ou outra maneira. Esas cousas sí que me axudaron. Vale. Falando de contidos, seguimos igual. A nós, por exemplo, seguro que os meus compañeros e compañeras tamén se senten identificados, sempre nos din que temos que estar en formación continua. Non sei se a ti como artista che ocorre mesmo. Sí, a ver, é que o que mola da profesión da ilustración é que estás seguido aprendendo cousas. O sea, chegante te chegan un montón de proxectos diferentes e tes que estar un pouco ao día, buscar referencias, entón é como que estás aprendendo seguido. E despois tamén no canto das cousas propias da profesión, tens que estar sempre ao día de técnicas novas, de software, que pasa coa inteligencia artificial, que pasa con todo este mundo que nos ven agora, xa e despois en temas xa laborais, porque claro, somos autónomos e cando ti te fas autónoma non sabes que é ese mundo, que é un mundo moi complexo. Entón, tens que estar continuamente formándote. Vais actualizando o mundo e con eles... Exactamente, tens que estar en continua formación en todos os ámbitos. Na entrevista anterior, non sei se sabes, non chivo eu, Inés falábanos de que o sector do cómic estaba un pouco masculinizado, pero, sin embargo, ela sempre se sentiu acollida. Non sei se no teu sector sentes o mismo? Pois eu, no meu caso, quizáis un pouco polo contrario. Eu vexo que hai moita muller en ilustración editorial, facendo libros, pero tamén é verdade que eu teño moitos colegas homes, ou seja que... Non sei, a verdade é que tampouco me parei moito pensar en eso, pero diría que hai un pouquiño máis de mulleres, pero sí que non sei, non é unha cousa moi dispar, creo eu, non sei. Habría que ver estadísticas de libros publicados, de libros ilustrados por mulleres e por homes, non sei. E así, cambiando un pouco de tema, é unha pregunta que, cando estábamos redactando, nos chamou moito a atención e temos moita curiosidade. Como cambiou o mundo da arte despois da pandemia, desa época que vivimos todos? Bueno, pola miña parte, eu tive unha pandemia moi tranquiliña, o sea, eu estive bastante relaxada porque foi unha época, falo do confinamento estricto, foi unha época na que puiden parar, porque xusto eu remataba de un conto que tiña que facer e despois, como estaba o mundo así moi extraño, que non sabía o que iba a pasar, tal, é verdade que non me viñeron cousas novas durante uns meses, xuntábase co verán, que normalmente o verán é unha época que non hai moito movimento. Estiven como uns meses moi tranquila e descansando moito. Despois, a mí o que me pasou é que sí que a raíz da pandemia eu empecé a pensar un pouco nas redes, na nosa relación cas redes e como os creadores estábamos seguido compartindo contidos gratuitamente, seguido... Eso sí que me fixo moito pensar. Aí sí cambiou un pouco a relación que tiña eu co tema Instagram e todo eso, que era como que estabas un pouco agobiado, teño que facer cousas, non sei que, porque todo o mundo está facendo cousas. Era un estrés innecesario, eu creo, a maiores do que xa se suponía todo, que non sabías moi ben onde ibas a ir. Pero bueno, eu por sorte volvín a recuperar traballo a partir de setembro, outubro dese mismo ano e hasta agora non parei de traballar, a verdade, por sorte. Sí. Centrándonos así un poquinho máis en ti, na tua experiencia, cal foi o teu primeiro traballo como ilustradora? Bueno, o que recordes aí que marcou o inicio? Bueno, eu fixen un cómic aos 7 anos chamado Wonderful Soldiers.
Entón, ese pode ser o meu... Non, é broma. Non, a ver, o primeiro pode ser unhas ilustracións que fixen para un premio que gañei, un premio de ilustración que gañei no 2010, que se chama Pura Dora Vázquez, da Deputación de Ourense, e foi a primeira vez que eu pensei como ilustradora, non, para facer un libro. Despois, ese pode ser como eso pode considerarlo como o meu primeiro traballo editorial. Despois sí que pasaron un par de anos ata que unha editorial me encargou un libro xa remunerado, todas estas cousas, que foi no 2012, chamase Toc Toc. Pero, bueno, o primeiriño de todos foi eso que fixen para o premio. O inicio. E o teu día a día e o proceso mentre estás creando calquera traballo que che encarguen, como é ese día a día? Pois mira, depende un pouco do proceso no que estou. Normalmente, cando me encargan un libro, mandame un texto, porque eu normalmente fago libros por encargo, ou seja, a editorial pásame un texto dun escritor e eu me adico a ilustralo. Entón, a min pásame o texto, leo e tal, deixo reposar así uns días, tal, mentre fago outras cousas, intento como olvidarme dese texto. E despois o que fago son como pequeniños bocexos, pero son bocexos que fago así inconscientemente, sen pensar moito, pois tomando un café ou vendo unha serie, escoitando un podcast. Funciona moito irme a unha charla, por exemplo, que alguén este falando, eu que estar ca libretiña así, sacando bocetiños rápido. Ese é como o primeiro traballo que fago de proceso. Despois, a partir desas primeiras ideas, saco cousas. Sempre intento debuxar os primeiros bocexos en pequeniño. Fago como un story en tamaño A3. Eu traballo en iPad normalmente, ás veces fago tamén tradicional, pero normalmente traballo en digital. Fago ese storyboard para compoñer ben as páxinas, para velas todas xuntas, e despois imprimoas. Fago cousiñas como estas. Non sei se se verán, pero bueno, son bocetiños, son os bocetiños que fago e que compoño así como se fose un libro. Co texto incluído. Sí, co texto incluído, porque hai que ter en conta onde vai o texto. Bueno, así, eu fago unha idea de como funcionan as páxinas ou ir pasándoas, porque é moi importante tamén eso. Entón, estos son como eu penso os libros. Despois desto xa veñen as probas de color, as probas para bocexos para a portada, todo este tipo de cousas. Un traballo posterior. Un traballo posterior a isto, sí. E ves seguindo sempre uns patróns ou cambian conforme son as obras? A ver, este tipo de cousas sempre as fago, o sea, o de ler o texto, deixalo repousar, facelo en pequeniño, eso sempre é común en todas as obras, pero despois sí que cada unha ten as súas cousas. Eu intento buscar unha paleta de cor determinada para cada obra, según o que eu creo que hai que expresar, pero bueno, sí que ao final está o estilo personal de cada un que é moi difícil saírse de aí. Quero dicir, eu fago os personaxes dunha determinada maneira, e cando ves o mellor todo o conxunto dos meus libros é como que ves unha continuidade en todos, sí. Pero bueno, eu no meu interior sí que intento pensar cada libro como individual. E tes así o mellor aí na cabeza unha obra que dices a máis difícil foi esta? Bueno, a ver, ningunha é doada, non todas teñen a súa intríngulis, pero para min a máis complicada de todas ata o momento foi o libro que fixen de Wes Anderson, que é un libro que son autora total, do texto tamén. E claro, foi un proceso novo para min, porque non fixera ningún libro así deste estilo eu sola, e tiven que recopilar un montón de información, organizala. Claro, neste caso tamén fixen o deseño, a maquetación, fixeno todo, entón foi complicado. O sea, estou moi contenta co resultado, pero o proceso foi complexo. Fálame aí dese proceso, que xa que estás aí. Pois mira, a ver, falo do libro así desde o principio. Perfecto. Bueno, este libro, este de aquí.
Pois, a ver, este libro xurdiu, é un encargo, non foi unha cousa que eu propuxera a editorial. Fai moitos anos, foi no 2014, pareceme, había en Valladolid unhas xornadas que se llamaban Ilustratur, pareceme. Eran unhas xornadas de ilustración nas que había charlas, talleres e revisión de portafolios con editoriales. Entón, os ilustradores podíamos ir previa cita e podíamos ensinar os portafolios ás editoriais. Entón, deu a casualidade que nese portafolio tiña unha ilustración, era como un fan art dunha das películas de Wes Anderson, porque me gustaba moito, evidentemente. Era unha ilustración de Moonrise Kingdom, que era unha das últimas películas que sacara. Entón o editor, ao que lla ensinei, pois quedouse un pouco co tema. E, bueno, quedou aí, dímonos os contactos, as tarxetas, o mítico. Despois, ao cabo duns anos, pois 3 anos ou 4, 3 anos, creo, puxose en contacto comigo por mail e díxome, mira, te acuerdas que tú me habías enseñado unha ilustración? E eu, pois sí. Que che parece se facemos un libro de Wes Anderson? Porque non hai ningún libro destas características publicado en España, entón creemos que o teu estilo encaixa moi ben para facer este tipo de libro. Entón dixen, bueno, pois sí, a min gustame moito este director, entón creía que era unha oportunidade guai, e aventureime a facelo. Entón, bueno, a semilla foi esa. Teño que dicirche que moitas ilustradoras que pasaron tamén por aquí tamén teñen a Wes Anderson como referente, e incluso algunhas delas nos dicen que as súas películas lles axudan cos bloqueos creativos. Sí, é que é un director que ten unha plasticidade nos planos e unha fotografía moi inspiradora, a verdade. Tamén un director que ou che gusta ou non che gusta, quero dicir, non hai término medio. E moita xente di que, claro, que se perde un pouco a narrativa das súas películas pola gran plasticidade que teñen as súas obras. Pero sí, a ver, a min o cine inspírame moito para este tipo de bloqueos, pero tamén me inspira a ir a pasear. Que para min é a medicina máis grande que hai, salir a pasear, deixar as cousas no escritorio e despexar a cabeza. Sí, e despois volver e a ver que pasa. Se non pasa, pois o día seguinte xa está. E xa que falamos de obras, unha das túas creacións que tamén nos chamou moito a atención foi Pioneiras. Gustaría saber como foi o proceso, dende que comenzaches hasta que finalmente foi publicada. Pois mira, Pioneiras, puxese en contacto comigo a Nair, que é a autora, que tamén é editora en Xerais, e nada, propúxome o facer este libro. Eu creo que o proceso en total, non sei se foron sobre 4 ou 5 meses, pareceme, porque foi antes do verán, cando se puxo en contacto comigo, e o libro salía para outono. O que pasou é que me mandoume unha maqueta, unha premaqueta de como iba a ser, entón xa, bueno, aí xa te faz unha idea de como vai a ser o libro. Era bueno, vou a collelo para que se poida ver. Era unha ilustración de cada unha das mulleres pioneiras e ao lado, pois o texto. Entón, eu o que tiña era a maqueta co texto, isto estaba baleiro, entón eu tiña que idear, que pensar cada unha bueno, non me gusta chamar os retratos porque non son retratos, cada unha das ilustracións de cada unha destas mulleres. E nada, despois saiu, eso, en outono, pareceme, e creo que xa vai pola 6ª edición. Foi como un superventas, é o meu superventas. E foiche difícil plasmar aí as emocións nas... A ver, eu tiven que facer un gran proceso de investigación de cada unha delas. Ademais, claro, hai moitas que son antigas, quero dicir, da Idade Media, tal, non hai moitos documentos gráficos. Entón, eu busquei moita información de cada unha delas, pois se había algunha imaxe ou grabado ou pintura, a min valíame para facerme unha idea máis ou menos. Tampouco é que sexan retratos moi exhaustivos, pero tampouco quería facer algo, unha persona totalmente allea a persona real. Entón sí que estive bastante tempo con eso. Despois o que quería era mostrar
que eran unhas mulleres moi empoderadas, que estaban, bueno, hai moitas que están mirando para o lector, outras están traballando no seu ámbito, e sí que me interesaba mostrar un pouco eso, que están orgullosas do que están a facer, e que son unhas mulleres sen medo. E despois outra obra que tamén temos que falar é de A que cheiran as cores. Como foi facer esas ilustracións, unhas ilustracións que tratan tamén, que teñen relación como funciona o noso cerebro? Sí, por eso decía que en ilustración estamos como constantemente formándonos, porque de repente fago un libro informativo sobre unha biografía de 12 mulleres galegas pioneiras, e despois fago un libro sobre o funcionamento do cerebro. Este é un libro así como máis de carácter divulgativo, está máis emparellado quizás como co libro de texto, porque é un libro que fala do funcionamento do cerebro, está dividido en varios capítulos, en cada un deles móstranos como funcionan as neuronas, unha serie de partes así como máis de curiosidade e tal, e que é un libro moi atractivo para cativos e para maiores. Nese libro, que este de aquí, maqueteino tamén. Entón foi un proceso largo, porque eu tiña que ir pensando tamén, a vez que iba maquetando o libro, tamén tiña que pensar nas ilustracións que iban. Son ilustracións como máis sinxelas, son máis descriptivas, porque o texto pide que sexan así. E tes tamén un par de obras de carácter poético, protagonizadas por diversos animais. Animalfabeto e Animalario para ler, que creo que temos por aquí, para ler a diario. Como é ilustrar este tipo de obras pensadas para un público infantil? Vale, cando teño que ilustrar para un público así máis infantil, eu sempre intento tirar un pouco de humor, porque creo que pareceme que os nenos a conexión é diferente, e sobre todo como estas son obras poéticas, creo que é unha maneira lúdica e que lles entra moi guai aos nenos máis pequeniños. Entón intento ir por aí sempre, por ese camiño máis de diversión. Aínda que imaginamos que son procesos ben distintos, pode falarnos un pouco máis de como ilustrar álbuns ilustrados, como a receta do queixo lunar, que tamén a temos por esta esquiniña, ou o Lobo Ramón. Como de importante para ti é conectar ca propia historia? A historia, sí, é que é importante. Eu creo que iso despois reflíctese tamén no resultado final. Son libros moi diferentes, tanto A receita do queixo lunar como o Lobo Ramón. A receita do queixo lunar é un álbum ilustrado. Eu que A receita do queixo lunar sí que conectei bastante, porque fala de temas que a mí me interesan moito, como son os prexuízos, o medo descoñecido, a diversidade, unha historia de dúas mozas que se coñecen, unha está na terra, outro no espacio, un pouco a súa historia. Entón conectei moi guai con este libro, foi bastante fluido, digamos, a máis o tema espacial volveme tola, encántame moito. E co Lobo Ramón xa é un libro diferente, porque é un libro ilustrado, non é un álbum. Cal é a diferencia? Un álbum ilustrado teñen moito peso as ilustracións, hai menos texto, é menos descriptivo o texto. En cambio, no libro ilustrado hai moitísimo máis texto, para lectores, para nenos máis maiores que leen xa habitualmente. Entón, aí adoitas a ter como máis descripcións no texto. E as ilustracións xa non intentas que sexan un poquinho máis darlle ti a túa visión, no? Pero a veces estás un pouco pillado polas propias descripcións que se fai no texto dos personaxes, das situacións e tal. E tamén ilustraches teatro, como Valo, obras como Valo. Con que xénero te quedas se tens que escoller un? A ver, todo ten... A min non lle fago as cosas a ningún xénero, é a verdade, porque ao final trátase de contar historias en todos os xéneros, pero a min gustame moito a narrativa, é o que máis me apasiona. E dentro da propia ilustración, o que máis disfruto co álbum ilustrado, por isto que che comentaba, porque tes como máis
non hai recursos de narrativa visual como para poder xogar un poquinho máis que con outros xéneros, pero bueno, que é todo maravilloso, a mí gustame moito, porque tampouco é cuestión de estar facendo só álbum ilustrado ni nada, a mí gustame moito variar de proxecto. Ao final é iso que decías ao principio de formación continua. Sí, formación continua, tes proxectos tan diversos. Claro, a mí personalmente pareceme que plasmar ideas ten que ser un proceso moi laborioso e moi complexo. E non quero nin imaginar cando, por exemplo, multinacionais coñecidas como IKEA che propoñen ilustrar un xogo digital. Como xurdiu isto? Bueno, pois isto foi unha cousa como moi doada, porque ao final foi porque unha rapaza da axencia que se encargaba de facer este xogo traballara con ela facía uns anos noutro proxecto. Entón, acordouse de min, o estilo que buscaban encaixaba bastante co que querían facer, e alá fomos. Ás veces penso que tamén tes que estar como no lugar adecuado, no momento adecuado para que saian certos proxectos, pero foi unha experiencia moi interesante porque nunca fixera ese tipo de traballo, porque era como un xogo, era unha acción promocional que fixo IKEA, entón fixo un xogo web que consistía en que, a interface era unha rúa, había varios edificios, en un dos edificios había ventanas abertas e había veciños, entón o que ti tiñas que facer como xogador era cantar unha nana. Se desafinabas, os veciños enfadaban, se empezaban a gritar, non sei que tal. E se cantabas ben, os veciños estaban relaxados e pechaban as persianas e iban a dormir. Entón, eu o que tive que facer foi a ilustración de toda esa rúa e despois todos os personaxes que saían, que eran bastantes, non me lembro ahora cantos, tiven que facer cada personaxe en diversas posicións e facelo todo con capas, con varias posicións de manos, varias posicións de cabeza, varias posicións de pernas, para que despois pasarlle todas esas capas por separado ao estudio de animación para que puidesen animar as personaxes. Entón foi a primeira vez que vin debuxos meus animados e foi moi guai, a verdade. Sí. Moito traballo, pero moi gratificante. Quedou moi chulo, sí. E falando de xogos un pouco diferentes que temos por aí abaixo, soache Mabusca. Mabusca, sí, é que teñolle moito cariño, porque Mabusca foi un dos meus primeiros traballos así de produto, porque é ilustración aplicada a produto. Ten xa uns anos, fíxeno no 2014, estaba eu recén case aterrizada no mundo da ilustración. E tamén foi un traballo destos que te chegan por mail, porque é verdade que eu, cando empecé, fun sembrando, fun mandando portafolios por todos os lados, pero, eu esta empresa, que naipes era Clear Fournier, que é a mítica empresa esta das barallas, nunca lle mandara nada, entón foi como un pouco así sorpresivo. Sí, en plan, e o proceso foi moi guai, porque, é un produto moi interesante para traballar. Tiña que facer diferentes obxetos e diferentes animais, máis para nenos pequeniños, tiña que ser ilustraciones moi coloridas, moi simples, e puden facer tamén todo o deseño da caixa. A ilustración para produto tamén é interesante de facer, a min gustame moito. É que non paraches, por se fora pouco tamén tes unha tenda na que vendes produtos, como por exemplo láminas ilustradas. Como levas o traballo de xestionar todo? Pois moi mal, de feito moi mal, si, malamente. O tema da tenda foi algo que comecei cando eu comezaba en ilustración, entón eu comecei porque tiña tempo, era como, mentres non fago outras cousas, intento sacarme aquí un sueldiño cos meus produtos, gustaba moito, a verdade é que disfrutaba moito porque facía moitas cousas a man, facía as libretas a man, moitas cousas, e me gustaba, e me sigue gustando preparar os paquetes, enviálos e tal. O que pasa que sí que é verdade que unha vez que empecé a ter máis traballo de editorial, a tenda quedou un poquinho nun segundo plano, porque sí que a xestión dunha tenda online é para dedicarlle todo o tempo. Tes que ter moi en conta os
os prezos de que pos de cada produto, e claro, cando empezaba era como, veña, poño isto, eu non tiña en conta nada, non sabía cantos produtos tiña que facer, que producir para que me saíra rentable. Eu estive moitos anos perdendo cartos así, pero a lo loco. Entón, unha vez que te das conta, dis, bueno, isto é un aprendizaje, está moi ben para aprender, pero non pode ser. Entón, sí que agora a teño máis enfocada a láminas e a orixinais, que quero empezar a poñer un poquinho obra máis orixinal, que tamén é máis doado de almacenar, porque imagínate tazas, e bueno, moitas cousas que eu tiven que era terrible, tiña a casa chea de cousas, de packaging e de todo, era como, no quero isto. Sí, non me imagino, entre o traballo que se chega máis... Bueno, é un traballo para ter, se te queres dedicar a eso, realmente tes que dedicarlle a xornada completa. Sí. Como podemos ver, formaches parte de multitude de proxectos, sempre cando con a diferencia entre eles. Con cal disfrutaches máis? Se me das que decir así un que se che ocurra por aí? Pois... A ver, gustoume moito facer o libro de pioneiras, gustoume moitísimo. E o meu, claro, tamén, quero dicir, sufrín moito porque era a primeira vez que facía un libro de cero, pero como eu son fanática do cine, disfrutei moitísimo tamén, porque ao final era estar vendo películas unha outra vez, mentre estaba dibuixando, tal, entón eu era feliz así tamén. E ao final vívelo ti máis. Sí, realmente cando eso, están alineados os valores que transmite o texto e todo o proxecto en sí mesma cos teus propios, flúe todo moito mellor. Con que escritor ou escritora volverías colaborar? Pois mira, eu tiven a sorte de que fixen libros para moitos escritores galegos que me gustan moito. Con María Canosa, que fixen un par deles, non me importaría volver a colaborar, nin con Paloma de Toro, que é a escritora de A receta do queixo lunar. Pero vaya, que tive moita sorte tamén con Eva Mejuto, que é autora do Animalfabeto, espectacular como escritora. Tamén gustaríame explorar máis a miña faceta como autora completa de álbum, porque é verdade que fixen un libro, pero é un libro informativo. Agora para o mes vou a sacar outro tamén como autora completa, tamén é un libro informativo, tamén sobre un director de cine, pero gustaríame explorar máis o ámbito do álbum ilustrado de ficción. Vale, moi bien, pois temos que casi obrigado preguntarche un autor ou unha autora que admires aí, ou un ilustrador. Pois mira, non nos vamos moi lonxe, porque xa en Galicia está todo, quero decir, eu teño un montón de colegas que admiro moitísimo. Óscar Villán é maravilloso, Dani Padrón é maravilloso, Marta Álvarez é unha ilustradora que agora traballa moito para Estados Unidos. Ela foi, digamos que a que me ensinou que existía a profesión da ilustración, porque eu non sabía moi ben que facer cando decidín ser ilustradora, e un día quedei con ela en Santiago, ensinoume os seus libros. Ela estaba comezando, levaba xa un tempiño, ensinoume os seus libros, os seus orixinais, a min voloume a cabeza, foi como, eu quero facer isto. Entón foi como unha inspiración moi potente, pero vaya, Bea Gregores encántame. Para min é unha rapaza noviña que vai a facer moitas cousas guais. De feito, vai a estar aquí no videopodcast, pareceme. Non sei que máis decirche. A nivel España gustame moito Julia Sardal, Eire Salaverria, Elena Odriozola. Ten moitos e moitos referentes aí que, moi ben. E, por último, temos que preguntarche si ou si, porque non temos a oportunidade todos os días, de algún consello que nos deas ti para, como futuras mestras, pois traballar obras como as que traballas ti. Vale, bueno, xa sabemos todos a importancia que teñen os libros nos primeiros anos, non, de un neno. Aparte de fomentar a creatividade, o vínculo coa persona que ten así de apego,
é tamén como a súa primeira ventana ao mundo da arte. Entón creo que é importante. E tamén considero que a aula é un lugar onde ten que producirse esta reunión, digamos, deste vínculo do neno cos libros, porque hai moitas realidades, hai nenos que poderán ter acceso a libros, nenos que non, entón creo que en espazos como aula son moi importantes neste aspecto. Moi ben, pois quedamos con ese consello, tomamos nota, e antes de despedirnos temos que realizar o noso habitual reto. Veña, vamos. Se che parece. Seguro que moitos de vós que nos está escoitando xa sabedes a que me refiro, pero bueno, pois hai alguén que ainda nos está escoitando agora mesmo, imos poñer un cronómetro de 1 minutiño, e o objetivo é que a nosa entrevistada, Nuria hoxe, nos responda o máximo de preguntas posibles. Son moi sinxelas, así que vamos a por todas. Estás preparada? Veña. Por aí atrás tamén? Praia ou montaña? Praia. Peli favorita? Tempos modernos. Doce ou salgado? Salgado. Libro que marcou a tua adolescencia? Uno de Agatha Christie, cualquiera. Comer ou dormir? Comer. Debuxar en papel ou digital? En papel. Escribir ou ilustrar? Ilustrar. Animal favorito? Gato. Animal menos favorito? O rinoceronte. 7x8? 56. Animal fantástico favorito? Unicornio. Álbum ilustrado favorito? Aí píllasme, que teño moitísimos. Pasa palabra, por favor, sí. Conto popular favorito da infancia? La Reina de las Nieves. Un número do 1 ao 10? O 6. 5 menos 4, máis 1. Uf, pasa palabra. Ler en digital ou en papel? Perdón? Ler en papel e en digital? En papel. Aí está, bueno, moi ben. Moi ben. Uf, que calores. Nada, xa descansamos agora. Chegamos así, pois, ao final da nosa entrevista. Agardamos que disfrutarades destes intres connosco, tanto como a nós. Se é así, suscribídevos na nosa canle para non perdervos ningún dos seguintes Petíscame, que prometen moito. Tedes tamén a vosa disposición as nosas redes sociais, onde podedes comentarnos calquera suxerencia ou deixarnos as vosas opinións. E nada máis, moitas grazas por escoitarnos e nunca deixedes de petiscar.